Bueno, pues é un caso paradigmático de como un servidor público que defrauda a facenda pública, pois non debería estar ni un día máis por dignidade, por ética, ao frente dunha alcaldía como é a do Concello de Santiago, non? E iso dito porque o propio Conde Roa recoñece ese fraude, non? Quer dizer, que isto xa non estamos falando de presuncións de cousas que a veces cando hai que, en fin, hai que considerar a presunción. Bien, en segundo lugar, o que é moi, moi, moi chamativo é que o Partido Popular, o señor Núñez Feijóo, que a súa vez é secretario xeral, se non me equivoco, o presidente, en fin, el que ten mando en plaza no Partido Popular Galego, permaneza absolutamente calado. Ese Partido Popular que sempre dá leccións de ética a todo mundo, pero que tampouco aplica esa ética, en fin, cando se trata dos seus propios membros, non? E, por lo tanto, a mí o que me parece, é que, en fin, non sei se por ética, por estética, por sentido común, volvo a decir, se o señor alcalde de Santiago persiste en manterse, en fin, na alcaldía, o señor Núñez Feijóo debería exixirlle a súa dimisión xa. Agás que tamén pode suceder que o Partido Popular, que ahora decretou a amnistía fiscal, teña pensado que o fraude fiscal do señor Conde de Roa é amnistiable, iso xa non o sei, non?